Poesía última de amor e enfermidade. Na presentación deste libro, en xaneiro do 96, poucos días antes de morrer, Lois Pereiro deixou neste exemplar a seguinte dedicatoria. Seguimos, cada un desde o seu posto, pero xuntos, a dinamitar o presente e construir outro futuro. Pasa o tempo e a emoción de Lois continúa coa súa profunda verdade poética. No 25 aniversario do seu pasamento, queremos celebrar este triunfo verdadeiro da palabra. Ao longo de todo o ano, con epicentro no Ateneo de Monforte, pero nas voces de moitas persoas, porque, como el mesmo escribiu, Lois Pereiro vive e o soño repetido de todas, de todos os que o seguimos querendo. Lanzade, pois, esa húmeda mensaxe de vida e de furia necesaria. Lois Pereiro, Lois Pereiro. En Ítaca estaban todos mortos. Dis que fun eu, Argos, o can, o primeiro en espertar. Contemplando as luces da cidade dormida, penso en como é posible que non estoupe todo cos pensamentos que hai por trás das fiestras con luz. Estridencia eléctrica da noite que impón os seus ritmos. Conxugando os verbos vivir e amar en primeira persoa do plural, reducidos as formas do presente. En soños definínme como a unha aparición que se abre as veas en público. Cal morto xa, ou vencido, falo sen min e durmo no desastre. Penamoa, carqueixo, o vau, en váteres de dor entre ferruxe, e mil niveis de medo, estratos de arrepío sobre a miseria que nos... E cando cae o sol fustrigo a beleza no mesmo cabalo.